Fundamentalmente o que queremos é escoitarvos, que deades as vosas opinións. Sabedes que estamos nun momento político no que está a debate de como vai a ser o próximo POCTEC, o próximo Programa Operativo de Cooperación Territorial España-Portugal, dos fondos Interreg. Nos cales, nos xa recentemente temos feito algún, moitos de vos asistíxetes a unha, bueno, pues a unha asinatura dunha declaración na que demandamos que eses fondos do Interreg, eses fondos europeos transfronterizos que sexan principalmente pois, realizados, executados na fronteira, nos tramos máis próximos da fronteira, nos definimos nos 50 km da fronteira, pero bueno, é unha historia que nos presentamos alegacións a POCTEC e ainda non están resoltas. A estimación que temos que, bueno, supoño que de aquí a final deste primeiro semestre se poida resolver esas alegacións e cos trámites pertinentes durante o final o segundo semestre, pois poida haber abrirse o período de presentación de candidaturas ben a finais de ano ou si se retrasa moito a principios do ano que ven. En todo caso, nos dende hai anos desde que, bueno, da conformación da ECT no anterior programa 2014-2020 desenvolvemos varios proxectos, como foron o Bisi Río Miño e os Mar Miño. Tedes aí na vosa documentación a respecto deses programas que desenvolvemos co anterior cuadro comunitario. E tamén nos elaboramos a estrategia Río Miño 2030, como sabedes, anos atrás, na que definíamos un pouco o marco estratégico de cara a 2030, de que proxectos se teñen que desenvolver no territorio do Río Miño. Polo tanto, agora estamos, creo que, nunha posición na que, demandando financiamento, porque é xusto, porque consideramos que é de xustiza, tendo unha estrategia, un documento estratégico de que sabemos onde queremos ir, tendo estes traballos que vamos a presentar, pois dimos, é o momento de ir conformando que candidaturas queremos presentar do Río Miño. Bueno, hai 6 anos atrás, cando fixemos o Bisi Río Miño, tamén o fixemos, pero quizás moi apuradamente, ahora estamos nun momento no que temos unha base sólida sobre a que conformar esas candidaturas. Temos relativamente tempo, pero bueno, esta xornada, digamos, é unha principio de xornada de traballo, que dependendo como saia hoxe, pues, o mellor, pues, orfaremos máis, pero o que é importante é ir definindo como que candidaturas vamos a presentar, con que temáticas, sobre a cales, as cales, iredes colgando proxectos municipais que tedes, que moitos, o mellor pensades, que son proxectos municipais, estritamente municipais, pero se encaixan nunha candidatura con coherencia, nunha idea supramunicipal con coherencia, pois podemos irlos colgando de cara a presentar esas candidaturas, non? Por lo tanto, iso insisto, que son unhas xornadas de traballo. Quero saudar que nos acompaña aquí a Miguel Ángel Pérez da Secretaría General de Reto Demográfico, que tamén en el cierre das xornadas podrás hablar e exponer la visión. Tamén nos vai a acompañar online do Ministerio de Facenda e que levan estrictamente o POCTEC, Adrián Vecino. Como sabedes, a Secretaría General de Reto Demográfico é unha Secretaría General importante, nova, creada recentemente no Ministerio de Transición Ecológica e que ten como cometido o reto demográfico, pero tamén a cooperación transfronteriza. Por eso están aquí presentes. Desafortunadamente, porque temos moi boas relacións con o reto demográfico, desafortunadamente o diñeiro está no Ministerio de Facenda, que... E Adrián Vecino, pois, vaise conectar online, non está aquí, senón podríamos romperlle un pouco máis a cabeza. No caso de Portugal creo que é diferente, pero no caso de España está a cousa un pouco máis repartida, non? Entón, dito isto, pois nada, eu creo que vamos a empezar agora. Queríamos, antes das temáticas que temos propostas, queríamos pasar a facer unha breve reseña e intervención na que lle pido a Lois que nos vai acompañar. Outra cousa que quería comentar: este acto está organizado pola Deputación de Pontevedra e en teoría dirixida aos concellos transfronterizos da provincia de Pontevedra. Invitamos os ministerios, pero convidamos tamén aos nosos amigos portugueses
para que bueno, tamén participasen nestas xornadas, non? Pero bueno, o obxectivo principal é un pouco entre nós, un pouco pornos de acordo, para despois logo plantexalo tamén cos nosos colegas portugueses. Entón, agora Lois vai facer unha breve reseña dos distintos proxectos que houbo no cuadro comunitario 2014-2020. Por lembrar, o 2014-2020, se lembrades, creo que as primeiras convocatorias foron no 2016, se non me lembro mal, tú moi retrasado, e nos presentamos na primeira convocatoria do POCTEC, aínda non estaba, non existía a ECT, e a Deputación de Pontevedra e CIN Alto Miño presentamos un proxecto que se chamaba Bici Río Miño, e outro que era Smart Miño. Bici Río Miño era para o eixo 3 e Smart Miño para o eixo 5, creo que era. O proxecto de Bici Río Miño eran 2 millóns de euros e o de Smart Miño eran sobre medio millón de euros, que era máis un pouco o tema máis institucional, e Bici Río Miño era un pouco, por definilo así, as obras, non? Lembrades, non sei se lembrades, que nesa primeira convocatoria inicialmente nos deixaron fora por un erro de que parece ser que a CIN, creo que o técnico funcionario da CIN non puxera o DNI e tal, tuvimos que facer un acto de reivindicación para que o Río Miño non quedara fora deses proxectos, non? Por eso é importante ahora a reivindicación. Acórdome que o Ministerio de tuviera que reunirme co director general de fondos comunitarios e ao final pues, as alegacións que presentaran non las aceptaran, pero inicialmente quedáramos fora, non? Quero lembrar que o POCTEC son sobre 300 millóns de euros. Aquí no Río Miño pois desenvolveu no 14-20 o Bici Río Miño 2 millóns de euros, o Smart Miño sobre medio millón de euros, o Red Lab na segunda convocatoria e outros que non desenvolvemos directamente, como son o de Río Miño navegable e outras eurocidades de Valença, Tui e Cervera do Miño. Ahora vou deixar a Lois para que explique pormenorizadamente un pouco isto e logo xa entramos en materia. Hola, bon día a todo o mundo, alcaldes, alcaldesas, presidentes da Cámara, presidente da CIN, representantes da ECT, da CIN a nivel técnico, técnicos de concellos e cámaras, hola. Non hai nada mellor para dar un chimpo para adiante que mirar o que fixemos ata agora, non? Fixemos un dossier moi breve que seguramente terá algúns erros, pero eu creo que dá unha imaxe bastante real do que foi o período 14-20 de orzamento comunitario en materia de cooperación transfronteriza POPTE. Somente. Quero dicir que o que vamos traer aquí non é o conxunto do investimento europeo no territorio Río Miño, sino exactamente o que é o investimento europeo conseguido principalmente polas entidades locais en cooperación transfronteiriza. Ben? Os proxectos promovidos ou participados basicamente por entidades locais do territorio do Río Miño transfronteirizo son básicamente 7. Son 6 e un máis, vamos a decir. Smart Miño, Bici de Río Miño, Axenda de Cooperación Cerveira do Miño, Río Miño Destino Navegable, que son as eurocidades Salvaterra, Monsao e Tui Valença, a Unicidade Eurocidade Valencia Tui, un proxecto promovido únicamente polo ECT Río Miño, que é o Red Lab Miño, e un que hai somente un concello, que a Cámara Municipal de Vilanova de Cerveira, que é o Migra Miño. Este é o conxunto de proxectos que tuveron como eixo fundamental o territorio do Río Miño ou en algunha parte do territorio. Pode que haxe algún máis, pero estes son os máis sobranceiros. Vou dar un repaso moi breve a cada un deles, aí ustedes non me vou parar moito. Smart Miño é un proxecto promovido, como vedes, pola Deputación, a Fundación de Universidades da Euroresión, a CIN Alto Miño e a ECT Río Miño.
É un proxecto fundamentalmente institucional que con pouco diñeiro articulamos a Estrategia 2030, creamos a EZ Río Miño, aínda nos deu para facer promoción cultural en cuanto a festivais, en cuanto a foros culturais, en cuanto a posto en valor da cultura inmaterial como os tesouros humanos vivos, elaboramos un plan de movilidade sustentable e se a tecnoloxía nos permite, e o Romi non lo permite, poñeremos en marcha un sistema de bicicletas compartidas transfronterizas en breve nas tres eurocidades. Bici Río Miño tamén está promovido pola CIN Alto Miño, a Diputación, as universidades, en este caso dous centros de investigación, a Universidade e Centro de Tecnolóxico de Mar da Xunta de Galicia, e as cámaras portuguesas foi o que comentaba o deputado e vicedirector da ECT, Uxío, o que nos pedimos 6 millóns e nos deron 2. Pero os gastamos ben, está acabado, creamos a marca Río Miño, elaboramos proxectos de sendeiros que esperamos neste novo marco comunitario poñelos en execución, elaboramos ou fixemos xornadas de promoción do territorio en cuanto a turismo e a gastronomía, e temos tamén un plan de expansión de sendeiros do Río Miño que tamén desenvolveremos, esperamos, no próximo cuadro comunitario. A Universidade de Cerveira Tomiño ten tamén finalizado un proxecto que presentou donde basicamente tiña como eixos servicios compartidos, participación ciudadana coas valedoras da cidadanía transfronteriza, a dinamización da súa senda estratégica e un programa de capacitación en redes de cooperación a nivel internacional. A Unicidade Eurocidade Valença Tui xa é un proxecto da segunda convocatoria do POPTEP. Disculpade os técnicos de Eurocidade se me esquecín algunha das actividades. Está dotado de 500.000 de euros, e Eurocidade quen o promove, e basicamente está basado na información, un servicio compartido de información ciudadana que a oficina da cidadá de Eurocidade, a elaboración dun plan estratégico de Eurocidade que está en marcha e unha programación cultural conxunta, basicamente. As Eurocidades Monsao Salvaterra e Tui Valença, tamén a segunda convocatoria e tamén está en execución Río Miño Navegable, que escoitades falar del porque é o primeiro barco que cruza o Río Miño, polo menos neste século, con certas dificultades, pero aí o temos, do cual nos estamos todos congratulados. Hai tamén unha serie de oficinas de turismo. Hai algo, eu creo que é unha boa práctica que me gustaría resaltar, como é que colaboraron coa consolidación da marca Río Miño que outro proxecto, o proxecto Vixen Miño, elaborou. E é un exemplo de boa práctica de como un produto dun proxecto pode ser utilizado con diñeiro de outro proxecto e xenera unha sinerxia positiva para o territorio. E ao mesmo tempo hai unha serie de rutas fluviais terrestres que promove a Axencia de Turismo de Galicia e Turismo Porto Norte, eu creo que máis a Axencia de Turismo de Galicia, en todo o territorio, que conecta incluso elementos que logo, como veremos na exposición da marca Miño, son importantes na promoción do territorio, como son o viño e a gastronomía. Migramiño. Migramiño é un proxecto onde prácticamente as entidades locais están representadas por Cerveira, pero eu o traio aquí porque ten un zarpento francamente importante. É o FEDER, a subvención FEDER máis importante que tivemos, 1,5 millóns. Básicamente son o Instituto de Conservación das Florestas Portugués, a Confederación Hidrográfica do Miño Sil, a Asociación Portuguesa do Medio Ambiente, a Universidade de Santiago, un Centro de Investigación Marítima de Portugal e a Cámara de Vilanova de Cerdeira. É unha cuestión de peixes, mobilidade río arriba da lamprea e outros especímenes fluviais, e é importante porque reforza tamén outros aspectos que tamén Bici Río Miño tiña, como era a promoción do que son os recursos naturais do río. Por último, Red Lab Miño, que é un proxecto tamén, bueno, o anterior está xa rematado, e Red Lab Miño, que o promove a EZ Río Miño, tamén un proxecto da segunda convocatoria, donde está en marcha, hai pouco aínda rematou un dos programas,
E basicamente o que é un proxecto para augas para dar cobertura a todo o territorio para futuras accións ou accións que estén en marcha. Se crea un equipo técnico de apoio ás dinámicas locais de cooperación, ás sociedades, se puso en marcha un programa de capacitación para técnicos e técnicas municipais do territorio para elaboración e impulso das sendas urbanas transfronterizas e se creou un observatorio socioeconómico do Río Miño, algo novedoso en toda Europa, e que todas estas cousas as presentaremos en breve porque están en marcha. Total, pois no período 14-20, mellor dito, seguramente no período 15-21, que é cando se puseron en marcha e cando se prevé que rematen todos os proxectos, o investimento total de proxectos promovidos no Río Miño é esta cantidad que tedes aí, que son 7,5 millóns de euros, dos cales recibimos un 75% de subvención FEDER de 5,6 millóns e algo mil. Isto é o que en 4 ou 5 anos o territorio e as entidades locais captaron de recursos europeos e investiron no territorio. Valoración, pois ustedes sabrán, eu non é a miña, non é o cometido decir se é pouco, se é moito. Seguramente para quen dá é moito e para quen recibe pouco, pero en todo caso teñan en conta que nós somos 20 algo cámaras municipais e concellos, é un territorio extenso, é un territorio golpeado polo COVID e evidentemente podemos decir que seguramente precisaríamos máis investimento para o próximo período comunitario. E hai algo curioso en todos estes proxectos que les acabo de expoñer e é que as principais actividades en todos eles están relatadas aquí. Os 6 proxectos basicamente coinciden en ou a promoción dunha marca do territorio, a promoción de produtos turísticos, a elaboración de sendas culturais conxuntas, a participación cidadá, a búsqueda de servicios turísticos ou de mobilidade compartidas, a elaboración de estrategias conxuntas ou a valorización de recursos naturais, tanto de florestas como animais. E que ven sendo, sin pretendelo seguramente, os eixos estratégicos que se dotou o territorio na Estrategia 2030 do Río Miño. Fíxense ustedes que curioso que proxectos que prácticamente se iniciaron cando se elaborou a xenda estratégica coincidiron cos eixos estratégicos que conclúe o territorio, que son os básicos para promover o Río Miño como vector central do desenvolvimento económico. Isto é importante, porque quer decir, primeiro, que valida a estrategia como un documento básico e válido. E segundo, que todo o mundo está remando na mesma dirección, mesmo serindo proxectos diferentes. É importante. E eu non creo, ademais, e isto é unha opinión personal, que haxa moitos territorios que isto acontece. E qual pode ser, a miña opinión, e ustedes aquí debatirán, os objetivos que podemos ter no vindeiro período 21-27, como sabe, vamos con retraso, e seguramente empezará no 27 e acabará no 30. Pois aumentar o volumen de recursos para investir no territorio. Ese creo que sería un reto e un handicap que ustedes como responsables políticos deberán valorar se é ou non correcto. En primeiro lugar, para facer isto deberíamos madrugar, porque a quen madruga Dios o axuda, e en ese sentido nos si temos un traballo feito desde o ano 20, medio da pandemia, que vamos a expoñer a continuación, e un traballo tamén que estuvemos facendo no 14-20. Polo tanto, hai un madrugón de todo o territorio en cuanto bases de datos de proxectos, en cuanto propostas, que logo lle faremos chegar. Facer lobby, isto é importante. Solo unidos podemos presionar, xestionar, visibilizarnos a hora de conseguir fondos europeos. Lobby no bon sentido, pero enténdame que somente é posible aumentar o volumen de investimentos se vamos unidos. Coordinarse,
As sinerxias entre proxectos locais é fundamental e eu creo que a experiencia do 14-20 así o demostra, porque cada euro se multiplica. E hoxe os propoño que, ademais, aparte das sinerxias entre proxectos, teñamos un proxecto, un gran proxecto estruturante para todo o territorio, onde todos teñamos algo que dicir, todas entidades locais e o resto das administracións, e que sea o gran proxecto do Río Miño. Teña forma de investimento territorial integrado, teña forma de fondo de pequenos proxectos ou teña forma de un macroproxecto, como sea. Eso é o que temos que conseguir e o que temos que definir é ese gran proxecto estruturante. E, en último lugar, diversificar o financiamento, porque o POPTEP non vai ter máis diñeiro que o que ten no 14-20, ten alrededor de 300, 400 millóns, e hai moita xente xa a coller. Hai demasiadas peticións de proxectos, demasiados intrusos que non son entidades locais, e, polo tanto, buscar outros programas operativos que podamos encadrar as nosas necesidades como territorio sería interesante. Eu creo que, polo menos da parte española, o reto demográfico é un dos programas que podremos seguramente ver. Temos unha fronteira poblada, pero tamén existen bolsas de despoblamento interior importantes, e sobre todo a Secretaría de Estado de Reto Demográfico e tamén a de Valorización do Interior en Portugal son os encarregados da cooperación transfronteriza. Polo tanto, miremos, ademais do POPTEP, outros programas operativos que puderamos poñer en marcha, tanto nacionais como europeos. Os medios, pois miren, os que comentaba, temos unha estrategia 2030 e nos seus objetivos están validados precisamente pola práctica que vimos desenvolvendo. Temos unha base de datos de iniciativas locais que lle presentaremos a continuación, que foi elaborada en plena pandemia en base a entrevistas coa maioría dos concellos galegos e portugueses, con fichas de proxectos para cada candidaturas. E temos unha ferramenta que seguramente teremos que optimizar, que é a ferramenta de cooperación que é o AECT Río Miño, que nos permite unha incidencia política nos estados e nas administracións regionais conxunta e un apoio técnico que moitas veces é necesario á hora de que os concellos, os presidentes e alcaldes e alcaldesas pois poidan avanzar no que é a captación de financiación. E moitas gracias, isto é todo. Ben, gracias, Lois. Eu, sabedes que son un pouco bravo, que me coñecendes, claro, con esta presentación un pouco que pendía ser un resumen, non podo non decir unha cousa. E é que estamos falando de 6 millóns de euros de 300 millóns no anterior cuadro comunitario. E eu, sinceramente, o que quería, a reflexión que estaba facendo ahora na cabeza era que se non tivera habido fronteiras, non habería o Interreg. Non habería fondos europeos transfronterizos. Os fondos europeos naceron para compensar aos territorios que durante moitísimos anos, centos de anos, tuveron un impedimento de relacionarse social e económicamente. E iso, aparte, foi por decisión dos Estados. No proceso de construcción europea faz esa reflexión pertinente de que hai que recompensar a eses territorios e nacen a idea dos proxectos transfronteirizos. Porque, evidentemente, hai moitos máis programas operativos da Unión Europea. E o POCTEC, constame, claro, nos primeiros Interreg, pois foronse facendo as pontes para ir conectando aos países e, pouquiño a pouco, as pontes son infraestructuras que teñen moito investimento, son moi custosas, e unha vez feitas as pontes e as infraestructuras, empezouse a irse o diñeiro da fronteira. Non? E eu, sinceramente, non teño en contra, nada en contra de ningún dos proxectos nin candidaturas que se presenten ao POCTEC, pero é que nós, que estamos, levamos aquí un traballo continuo durante anos, cunha estrategia, nos vemos con certa periodicidade todos, sei o que vai pasar, o día que se abran as convocatorias POCTEC, nos chamará
aquela cámara municipal de alá de Aveiro para o, bueno, no, o mellor de Lisboa, cerca de Lisboa. Oye, que teño un proxecto tal, vesme de socio tal, non sei que, ou nos chamará alguén de es lo que pasa, non nos chovían chamadas na Diputación e os concellos tamén. Vamos a unha alianza táctica, unha alianza puntual para coger un dinero. E iso é moi diferente do obxectivo que teñen que ter os proxectos transfronterizos, que é unha estrategia de derribar as fronteiras, de compensar estes territorios que tiveron ese impedimento e demais, non? Co cal, pois non sei, vendo isto, pois, bueno, e contando tamén danos a parte os peixes, que sería un pouco discutible eso, pero bueno, vamos a contalo porque o Río Miño, un dos problemas que ten é que é fronteira. E o tema da natureza do Río Miño é un dos problemas que ten. Pero bueno, vamos a contalo. Contando eso, pois iso, 6 de 300. Entón, bueno, eu creo que estamos no correcto. Miguel Ángel, de verdad que isto é unha demanda. Te queremos aquí porque, aparte, tú nos ayudas a hacer lobby, ¿no? Porque tú eres el que nos defiendes. Quien da el dinero es Hacienda, ¿no? Pero tú eres el que nos defiendes. Entonces, bueno, creemos que realmente é injusto. Eu non sei se algún de vos quere decir algo respecto a esto dos proxectos do anterior cuadro comunitario, unha palabriña. Si non, me gustaría que Batista comentase, se queres comentar algo de esto que estou comentando. Batista, da lado portugués, creo, qual é a visión que tedes do outro lado? Cumprimentar a todos, na pessoa do Chio, saudar também a presença aqui do governo espanhol, que eu acho que é muito importante que o governo comece a estar connosco aqui na fronteira, para podermos pensar tudo aquilo que temos para o futuro, mas também fazer alguma avaliação do passado. E vou limitar-me a duas notas sobre esta apresentação que foi feita e esta avaliação do quadro 14-20. Eu estava aqui, enquanto o Chio estava agora a fazer esta nota crítica sobre o valor que nos tocou na fronteira, fiz aqui algumas contas assim muito por alto, porque contas muito precisas não é propriamente o meu campeonato, mas contas muito por alto. Nós todos vamos afirmando que o movimento da fronteira entre Portugal e Espanha neste troço do Rio Minho significa cerca de 50% do movimento de toda a fronteira, e portanto para um movimento de toda a fronteira de 50%, contas muito redondas, não temos sequer 2% de investimento POCTEP de todo o território, ou de todo o financiamento definido para Portugal e Espanha. Para 50% temos menos de 2%, ou poderemos chegar aos 2% de financiamento. É realmente uma nota de que alguma coisa está mal e de que é preciso dar nota ao lado português e ao lado espanhol, mais do que à União Europeia. E eu faço este parênteses porque tivemos a oportunidade, está aqui o António, juntamente com o Chio, com a Carmela, tivemos a oportunidade de, em 2017, 18, não recordo, 19, ir a Bruxelas e falar com uma série de entidades e de interlocutores em Bruxelas, e percebemos que os problemas não estavam em Bruxelas. Os problemas para esta repartição deficitária dos fundos está nos nossos governos. Está em quem, junto aos nossos governos, vai definindo estas medidas e a afetação dos valores. E, portanto, o lobby maior, nós fomos realmente a Bruxelas e já fizemos bem em ir lá, o AECT, Rio Minho, fez bem em marcar pontos em Bruxelas, mas realmente onde nós temos de fazer força, onde nós temos de marcar pontos, é do lado dos governos portugueses e do lado dos governos espanhóis, por isso saúdo também aqui esta presença. Porque, como dizia o Chio, e bem, no passado, o quadro POCTEP, o instrumento financeiro POCTEP, deixou nos territórios valor financeiro, e deixou nos territórios valor do ponto de vista de colaboração para o desenvolvimento dos territórios. As pontes que fez referência o Chio, a construção de infraestruturas como as pontes, tiveram colaboração do POCTEP. E qual a importância que nós hoje podemos atribuir à ponte Vila Nova de Cerveira, à ponte em Valença, à ponte Salvaterra, à ponte em Melgaço, no peso?
se não existissem essas infraestruturas, como é que nós estaríamos do ponto de vista de ligação, do ponto de vista de desenvolvimento? Como é que nós estaríamos? E foi isso que chegou. E neste momento isso não está a acontecer e esse valor não está a chegar junto da nossa fronteira. E, portanto, sublinhar apenas isto. É preciso continuar a trabalhar com projetos muito sérios e vamos fazer isso já a seguir. Aliás, felicitar o AECT porque neste processo de pandemia, nos últimos 2 anos, foi capaz de estar com todos os municípios de um lado e do outro da fronteira e identificar aquilo que são os projetos municipais e, porventura, alguns supramunicipais, identificar isso tudo, e vamos falar disso, portanto, sermos capazes de desenhar projetos estruturais, projetos municipais, sermos capazes de depois ir a jogo e exigindo com projetos concretos, bem definidos, bem estruturados, porque só assim é que se consegue exigirmos que haja realmente uma atenção diferenciadora neste quadro em relação ao território. Sí, efectivamente estaba lembrando con apunte aquí de Batista, cuando estuvimos en Bruselas, Nadilla y Reyo, creo que estaba alcaldesa de Tomiño también, bueno, había una comitiva que fomos, y lembrome como una alta funcionaria de Nadilla y Reyo se mostró interesadísima por un tema de compartación de servicios que hay entre Cerveira y Tomiño. Ah, esas son las cosas que desde aquí, desde la Comisión Europea, que realmente necesitamos apoyar, compartir servicios. Y digo, desde Bruselas, un alta funcionaria de Reyo tenía la sensibilidad por eso, que una sensibilidad que no encontramos ni en Madrid, ni en Lisboa, ni en Santiago. Y voy a ser muy, muy claro con todos y todas vos, porque somos xa amigos. Es decir, esto no va. Es que no nos entienden. No nos entienden ni en Madrid, ni en Lisboa, ni en Santiago. Y no nos entienden ni los míos, ni los tuyos, ni los míos. No nos entienden, porque no son de fronteira. Y no entienden esta realidad. Y no entienden, y a mostra más palpable, fue el tema del peche de fronteiras. Es que eso fue clarísimo. Es que nos cansamos de protestar, de estar en los medios de comunicación. Es que no había manera de que nos entenderan. No nos entienden porque no son de aquí. Entonces, yo creo que es importantísimo que esa visualización de unión, de entendimiento, pues la utilicemos también para hacer presión y lobby, ¿no?, entre todos, porque creo que el principal problema es ese, ¿no? Y creo que en la senda de los estados debería de estar esto que en una alta funcionaria de la Comisión Europea está, preocuparse por la circunstancia de que unos nenos no puedan organizar una actividad escolar enfrente no. Que bueno, claro, pues en Madrid y Flávaras y de eso no hay asesoría. Por eso, nos, desde luego, albergamos tanta esperanza que se creara un departamento no gobierno de Estado que, por lo menos, leve a cooperación transfronteriza y pueda dirigirte a él, ¿no?